era un momento para que cada uno aplicase a coherencia, pero o Bloque Nacionalista, eu creo que onte firmou tamén unha especie de acta de defunción política como partido no Concello de Ourense ao aprobar que siga Agustín Fernández consolidado como alcalde desta cidade. Eu creo que o BNG pois apoiou a este equipo de goberno coas súas condicións e cos seus criterios, igual que o Partido Popular pois adotou a súa postura intransixente de sempre, máis ben pois despectiva e eu creo que impropia do portavoz da oposición. Pero bueno, eu creo que aquí deixémonos de debates estériles e simplemente dediquémonos a traballar no que é importante e con respecto a estas cuestións, pois fixemos agora uns criterios claros de transparencia e de uso, que sería unha autolimitación ao marxen do que diga a lei con respecto ás mesmas, que tamén están fixados esos criterios, e pronunciémonos todos os partidos, pero sobre todo dediquémonos ao importante, a unha oposición constructiva, a labor de goberno, e non perder pois, tanto tempo nesta cuestión. Pero hai que resolverla dende logo. Onte adquirimos un compromiso de facer unhas determinadas de cuestións a ese respecto, se pediu perdón. Eu quero remitirme ás palabras do noso portavoz municipal, do concelleiro José Arte Vázquez Barquero, que refire moi ben o sentimento deste grupo municipal. En canto ás alusións á miña persoa, eu volvo a reiterar que non fixe ninguna filtración, e así o seguirei e demostrarei non onde faga falta. E nada máis que dicir que temos que este grupo municipal e este goberno do PSOE, do PSDG, o que pretende seguir gobernando esta cidade e levar a cabo o noso proxecto de cidade.